O EMI é un proxecto europeo financiado cos fondos do Erasmus+, que é bianual, comezou no ano 2015 e rematará no ano 2017, e é un proxecto no que abordamos varios ámbitos, principalmente o que tratamos é mellorar ou saber como mellorar, con que metodoloxía mellorar as competencias do persoal técnico, tanto dos servicios de emprego como dos servicios de xuventude, para atallar casos de asentismo escolar ou de mozos e mozas que consideren que non teñen un futuro e que nin estudan ni traballan, quizáis porque non queiran ou quizáis porque non teñen oportunidades. Nini é unha categoría social que fai unha serie de anos se crea no Reino Unido para definir un fenómeno que atopamos en moitas sociedades, sobre todo en sociedades postindustriais, que xente nova, depende da sociedade, pero habitualmente de menos de 30 ou 35 anos, que non está nin traballando, nin estudando, nin tampouco facendo ningún tipo de curso para persoas desempregadas. De forma resumida, podemos decir que é xente que ahora mismo está nunha situación de pasotismo social, de pasotismo persoal e de exclusión, en alguna maneira, socioeconómica e emocional. En caso de San Sadurniño, cando falamos de ninis, estamos falando dun fenómeno máis que discutible da súa existencia. Hai poucas situacións e as que hai non entrarían dentro dunha categoría de nini ou de persoa que non quere nin estudiar nin traballar. Sadurniño, o que tratamos é, aproveitando este momento e aproveitando que se está poñendo en marcha xa desde o ano pasado unha programación de xuventude que se creía que era moi necesaria e que ademais hai un recurso novo que é a Casa da Mocidade. O que se está tratando é aproveitar este proxecto para poñer en valor esa Casa da Xuventude, que a xente nova a coñeza, que sepa que pode dispoñar dela porque é para eles e para elas, e que se acheguen, que rompan esas barreiras de comunicación entre a administración e a cidadanía, neste caso a parte máis nova da cidadanía, e que nos propoñan actividades. É dicir, o que tratamos é de dinamizar a xente nova e con esta parte de dinamización o que tamén saberemos será como abordar esa outra parte da que falábamos anteriormente, de que o que lles gusta, que o que non lles gusta, que o que lles motiva, como ven o seu futuro, o seu futuro laboral, académico e tamén de ocio e de interrelación social, que creemos que van todos ligados. É dicir, coñecernos as dúas partes, empezar a levarnos ben, empezar a falar e que a propia xente nova sepa que pode propoñer, incluso, chegado a determinado momento, xestionar. Sí, nós o que buscábamos a petición do Concello era principalmente dúas cousas. Unha, que a mocidade fora conocedora do seu potencial e que contara tamén cos recursos municipais como propios para levar a cabo esos soños, esas metas, esos retos que principalmente os motivan a título individual ou colectivo. E, por outro lado, tamén o que estamos buscando é que a administración municipal sexa máis coñecedora de en que pode mellorar, en que cousas pode cambiar para que as políticas públicas que se deseñen desde o Concello sexan máis eficientes e máis aproveitables por menores de 30 anos. Residentes aquí ou na contorna, pero que fan vida aquí porque practican deportes aquí, porque estudian aquí no cole ou que directamente veñen a pasar tempo aquí coas súas amistades ou veñen a traballar mesmamente. Outro, sigo a conta do Concello de Facebook, de Twitter ou de Instagram. Calquera das tres. Sigo a conta do Concello que ten en Facebook, Twitter ou Instagram. Ninguna das tres. Ningún, ni Facebook, ni Twitter, ni Instagram. Non o sabedes. Non o sabedes. E se queda Outra, teño amigos ou familiares que foron algunha vez
a Oficina Municipal de Orientación Laboral. Teño familiares ou amigos que aquí falta un característico de se non o sabes, os que non o saben, os que teñen algún familiar ou amigo que hoxe hai unhas políticas públicas dirixidas á xuventude que en algúns casos non chegan directamente á xuventude porque non están, non digamos que desinformados, pero non utilizan as canles de información que tamén se facilitan dende a propia administración municipal, como pode ser as redes sociales, que de principio sería o método moito máis demandado ou máis eficaz. As oportunidades tanto de formación como de lecer sei que as hai, pero eu creo que non se utiliza o canal o mellor canal posible para transmitírnoslo a nosotros. Utilizar novas tecnoloxías, cousas que utilizamos nós, é dicir, que o poñan nun periódico en papel ou no boletín en tal, pois iso non vai chegar a nós de ningunha maneira, pero pois que o propaganden eso na escola ou nos partidos de vólei ou por Twitter ou por calquera red social. E logo tamén é cousa de os dous, o sea, por moito que o Concello faga, se a xente da nosa idade non quere participar e non se preocupa por ver a información, por moito que a teñan diante da casa, non a van ver. Eu creo que usando Instagram, por exemplo, agora porque me enterei de que son as cousas, pero eu non sabía nada. Buscar os chavales e buscar os seguidores, intentar seguilos para que se enteren de que existe. Un dos problemas que estamos vendo é a falta de comunicación ou que non lles chega a información que nos difundimos. É dicir, non é que non haxa información, que hai moita. O Concello ten moitos recursos informativos moi bons, como pode ser o Novas, que é ese boletín que vai a todas as casas, gratuito, as redes sociais, hai noticias en prensa. É dicir, hai un montón de información, pero a xente nova o que estamos comprobando é que non analiza esa información. Chégalle, pero pásalle por diante porque non a considera interesante, porque, bueno, interpreta que é algo do Concello que non vai con eles. Entón, si estamos detectando que moitas veces non se enteran de iniciativas que se levan a cabo e que a veces incluso din que demandan, non? É dicir, pero se algo que xa se fixo, ou que se está facendo, ou que se intentou facer e non había suficiente xente interesada. Entón, esas barreiras son as principais que creemos que deben de caer, non? É dicir, que filtre ben a información, que lles chegue ben e que a consideren interesante. Somos moi pasotas, así, hablando fácil. Entón, solo nos preocupamos máis ben de queixarnos, pero hai moi pouca xente que teña iniciativa de ir ali e decir, mira, quero isto, porque non lle sai. E o mellor é que se chegou a un punto de estar tan acomodado, do que falábamos antes, de non pedir nada, que non vemos máis alá do que nos dan. Entonces, se non lo deran estaría moi ben, pero se non danos o mismo. E cubrímoslo de outra maneira. Igual a oferta está demasiado masticada, demasiado digerida, e o que pretendemos tamén con estes encontros, e así parece que está sucedendo, é que o que botan en falta ter un espacio máis de creatividade, máis de iniciativa xuvenil. Vexo útil sempre que se lle día uso, porque que se promova e que se chegue a un punto no que a xente por sí mesma organice, e queira organizar, non só conte co que se lle ocorra a quen leva todo o tema. Ou vas ao cine ou a tomar algo a un bar ou non tes moitos máis espacios. É así un espacio no que poidas facer o que queiras, en plan, xogar a un videoxogo ou, non sei, calquer cousa e que este a túa disponibilidade, a min pareceme que está ben. Sempre se vincula o ocio e o tempo libre, e quizás o que nós estamos intentando enfocalo non é solamente hacia eso, sino hacia o empoderamento. Me explico, que as actividades non sexan únicamente actividades planificadas polas administracións e que eles teñan que consumilas como usuarios finais, sino ter a posibilidade de que ese obstáculo se elimine dando opcións a que creen, a que deseñen e executen os seus propios proxectos.
cando se fai ese traballo de dinamización e se fai un traballo de dinamización grupal, unha persoa, e neste caso unha persoa nova, pode ver que a persoa que ten enfrente pode ter as súas mesmas inquedanzas e se ve que non está solo ou sola no seu mundo, nese mundo de busca de un futuro. Entón, creemos que se dan sinerxias entre eles e elas, que é unha toma de contacto, que o que nós queremos, o máis importante que se quere é que sexa un punto de partida para logo seguir traballando, seguir interrelacionándose, seguir dinamizándose, non? A xente nova ten moito máis claro que quere ser de maior, que é o que realmente lle gustaría ser e dedicarse, do que os adultos pensamos. Outra cousa é que exterioricen a primeira de cambio, outra cousa é que teñan a veces asumido o rol de que hai que ser realista e que hai cousas que o mellor non se pode levar a cabo. Desgraciadamente, ahora mismo hai unha presión por atopar traballo, unha presión por facer cousas que permitan conseguir independencia económica, que fai que moitos soños se vayan a deixar simplemente como aficións e non se convirtan en modos de vida. O que non queremos é que isto se quede en algo estático, que acabe o proxecto e se remate aquí, senón que que sigamos avanzando xuntos e xuntas, tanto a administración como esa xente nova, máis organizada ou menos organizada, pero que non desaparece.